Desde aquela fatídica madrugada, o País das Maravillas quedou sin palabras. Ando na súa procura, sen atopar nada. Os amigos, despois de tanto anos de dicirnos todo, non nos cruzamos palabras, xa non quedan. Pero ao vernos, sabemos o que sentimos. Na ollada dos amigos, entendo a grandeza do ser humano. A tristeza hai que deixala vir e soportar a investida e agardar ata que volva a fuxir. Sempre digo que somos o que soñamos. Hoxe digo tamén que somos todo aquilo que podemos ser. Quedan os recordos para coser os rotos da alma de tanta xente. Quizais non conseguiron roubar todas as palabras. As que escribimos persisten amarradas a calquer árbol da vida e da morte. Pero aquí quedan, neste lugar de memoria, aínda que doia, para que todos que algunha vez as perderon volvan a recuperalas para todos nós. Viva a República! Viva! Escollidos Román, como sempre, camiñando hasta a punta del Socorro. Ali cedo, en augas tranquilas, pouseite no mar. Estiven un tempo ollando as augas como desabrochaban o papel do envelope. Cando suba a marea, comenzarás a nadar cara a ensenada de San Simón, onde as túas cinzas vanse correndo píos a topar e fundirse cas almas xemelas, entrañables e inolvidables, como ti fuches, a Tini, que era o feo de muller. Ben, eu vou recitar un poema de Miguel Hernández que penso que é moi adaptado a este día de hoxe. Sentado sobre los muertos. Sentado sobre los muertos que se han callado en 2 meses, beso zapatos vacíos y empuño rabiosamente la mano del corazón y el alma que lo sostiene. Que mi voz suba a los montes y baja a la tierra y truene. Eso pide mi garganta desde ahora y desde siempre. Acércate a mí, clamor, pueblo de mi misma leche, árbol que con tus raíces encarcelado me tienes, que aquí estoy yo para amarte y estoy para defenderte con la sangre y con la boca como 2 fusiles fieles. Si yo salí de la tierra, si yo he nacido de un vientre desdichado y con pobreza, no fue sino para hacerme ruiseñor de las desdichas, eco de la mala suerte, y cantar y repetir a quien escucharme debe cuanto a penas, cuanto a tragos, cuanto a tierra se refiere. Ayer amaneció el pueblo desnudo y sin qué comer, y el día de hoy amanece justamente aborrascado y sangriento justamente. En sus manos los fusiles leones quieren volverse para acabar con las fieras que lo han sido tantas veces. Aunque te falten las armas, pueblo de 100.000 poderes, no desfallezcan tus huesos, castiga a quien te malhiere, mientras que te queden puños, uñas, saliva y te quede corazón, entrañas, tripas, cosas de varón y dientes, bravo como el viento bravo, leve como el aire leve. No te hieran por la espalda, vive cara a cara y muere con el pecho ante las balas, ancho como las paredes. Canto con la voz de luto, pueblo de mí, por tus héroes, tus ansias como las mías, tus desventuras que tienen del mismo metal el llanto, las penas del mismo temple y de la misma madera tu pensamiento y mi frente, tu corazón y mi sangre, tu dolor y mis laureles. Ante muro de la nada esta vida me parece, varios tragos es la vida y un solo trago, la muerte. Onde a beleza perdura, mais a memoria non esquece as vaguas da tristura. Sei que non fixeche mal,
mas cadeas ti tiveches dunha loita entre irmáns, dunha loita entre dementes. As árbores que viviron esa tristura engadida foron ledicia pos seres que sin querer la viviran. Foi un vivir morrendo ou un morrer sin vivir. A illa de San Simón. Como se pode vivir sin corazón? Os anos foron pasando, hoxe vimos xa mirar, aínda que recordos ti teñas, temos che que admirar. Ese cachiño de terra rodeado polo mar, o verde que che acariña, danos moito que pensar. En cada esquina da illa hai un recordo inmortal da xente que aquí morreu, da xente que foi doente. Es pequena e recia, es tristura e ledicia, es illa fermosa, un recuncho de caricia. Mesturada coas almas que aquí moito sufriron, levadas por unha luz resplandecida fuxiron. A esa estadía grande, a ese sereo lugar onde merecen estar todos os que non fixeron mal. Bueno, vou ler este comunicado en nome dos familiares de marinos vítimas do franquismo na base naval de Ferrol. Prisións da Mariña en Ferrol no Arsenal Militar. Campo de concentración de Escollera, unha media de 200 presos nos anos do 36 ao 39. Os buques prisións, Plus Ultra, unha media de 500 presos hacinados. Contramaestre Casado, alrededor de 190 presos. Mercante Genoveva Fierro, media de 240. Todos en condicións insalubres, para facer as súas necesidades tiñan un caldeiro para todos eles. Castelo de San Felipe, para presos do exército e civís. A primeiros de setembro de 1936 había 788 presos nos cárceres da Mariña. En 1937, entre 165 e 441, superando os 200 entre 1938 e 1939. As documentacións das prisións da Armada demostran que os paseados entre agosto e outubro do 1936 son sacados da Escollera e o Plus Ultra por orde do delegado de Orde Pública, o capitán da Garda Civil Vitoriano Suances, e do xefe da Policía, capitán de Artillería Pagola. O número de paseados neses 3 meses pola Garda Civil, milicianos de Falanxe e policías é de 134. En total, ata 1939, 715 fusilados por paseo e por condenas a morte que na actualidade seguen a non ser anuladas. Para todos eles pedimos verdade, xustiza e reparación. Encargoume a iniciativa pola memoria que falara hoxe aquí e aínda que é ao mesmo tempo unha ilusión e unha responsabilidade moi grande, e costoume moito escribir este texto porque non sabía nin por onde comezar nin por onde seguir, e ao final fixen o de sempre, tirar da familia. E vai. Eu son da xerazón das netas da guerra. A miña bisaboa, Marina Otero, das caballitas de Redondela, pariu 10 crianzas. Cando estaba preñada da quinta, despois de 4 meniñas, o meu bisavó Fermín, dos Arines de toda a vida, prometeulle un abrigo de peles se nacía un meniño. Os sinais eran así tan evidentes que o abrigo non aguardou a nascenza. Irmás, tías, veciñas, parteiras, todas vían na forma da barriga, nas novas da pel, nas pegadas ao andar ou no tic-tac do corazón, a mostra de que por fin viña un neno. Ao nacer Pilar, dis que o meu avó Fermín, dos Arines de toda a vida, devolveu ao abrigo xa ofrecido e botou 4 meses en lle falar a Marina, das caballitas de Redondela. Moito lamentaría o vello ese silencio, pois as 5 seguintes crianzas, das 10 que tiveron, saíran todas nenos. E esa demora na nascenza fixo que o meu avó Rafael
e os seus 4 irmãos foran demasiado novos para morreren matando na Guerra de 36. Esa meniña Pilara, que debía de ser un home, tía da miña nai, pediunos que esparxamos aquí, en San Simón, as súas cinzas cando morra. Contounos de cando viña aquí, desde a casa dun seu tío republicano, Alfredo Lorenzo, traer a comida a un preso amigo, do que non lembro o nome. Contounos da miseria que vía a través das rellas, e que quería partillar a morte con esa xentiña que non sobrevivera en San Simón. Pilar tiña máis de 80 anos cando nos falou isto, para a sorpresa da miña nai, que nunca escoitara tal. Eu fiquei a pensar en cuánta dor debía ter visto ou vivido para que aflorara desa maneira 70 anos despois. Botai as miñas cinzas en San Simón. Quero estar con esa xentiña. Ainda non viñemos, porque Pilar é digna herdeira das caballitas de Redondela e contamos que pase dos 100 anos. Daquela escribín este poema, imaginando a Pilar nas mañás de nevoeiro facendo o camiño ata aquí. E ides permitirme que o lea, porque escribín hai anos, pero nunca tiven a oportunidade de facer aquí a lectura. Chamei no Carapuchiña, e di así: foi nos tempos de María Castaña, e outra mañá o mesmo camiño, que vai a meniña, coa súa candura, e unha cestiña de viandas atestada, pan de boroa, pisca de touciño, un caldiño que ha chegar morno, e outra mañá o día nascendo, saír do rueiro, lagañas nos ollos, pasar rente o moiño, seguir, o peso da cesta, un golo na fonte, os pés de lama cobertos, espidos, apañar unhas flores, amarelas, e outra mañá chegar a Cesantes e buscar barqueiro que cruce o mar. En San Simón há un avó preso, camisas azuis vesten os lobos. Porque eu son da xerazón das netas da guerra, e apulitando polo pau e as polas da miña árbore xenealóxica dou con toda a guerra, con toda a ditadura, con todas as súas consecuencias e con todo o horror. Non tiven un avó preso en San Simón. Ou sí, porque o que Pilar non nos contou é que un tío dela, Ramón Arines, irmão do bisavó Fermín, sin o estivo. Non sabemos cuánto tempo nen por qué, mas aparece na listaxe de presos. Durante anos pensei que Pilar, en realidade, tiña un namorado nesta illa, mas agora acho que debía tracer o xantar do tío Ramón, mas sen admitir que na familia había persoas da cáscara amarga, que diría Vítor Lisquivén. Persoas da cáscara amarga que mesmo podía ser seu pai, o bisavó Fermín, co abrigo de pele dos Arines de toda a vida. Nunca se meteu en política, dicía mamá. Nunca se posicionou sobre nada, que ela lembre. Mas encontrámolo no ano 31 a dar mítings no Sindicato de Ferroviarios de Vigo, a presentando os líderes chegados de Madrid e das Asturias. Significado. Que puido ter acontecido o bisavó Fermín cando o golpe? Non sabemos. Mas o que é claro é que o seu esforzo por insignificarse deu resultado. As bisnetas, todo o ignoramos. Eu son da xerazón das netas da guerra. Crescín escoitando a avó Ramiro que el fora a unha guerra da cabalo dunha burra. Nunca nos contou que esa guerra era frente do Ebro, quen sabe ser reclutado forzosamente. Tamén non nos contou que el tamén estivera preso na cárcere da Parda nos anos 50, sen sabermos aínda se por delito común ou político. Existen nunha ditadura os delitos comuns. Tampouco nos contou a boa Gloria que por ter un home preso durante a dictadura, delito común ou político, houbo de criar soa 5 fillas e fillos, e que por iso mesmo houbo de repartilas entre as familias e as amigas para ela traballar, e que houbo de mandar para a fábrica as fillas máis vellas, miñas tías Teresa e Coco, que nunca puideron estudiar, e que houbo de entregar á Igrexa para a súa formación afastada do comunismo e da cáscara amarga o fillo máis vello, o meu pai. E tampouco sabemos a verdade da bisavó Helena, que houbo de criar só a filla, a miña avoa Carmiña. Sempre aprendemos que o bisavó abandonara porque unha lavandeira non era muller abonda para ele. Até sabermos que o nome do amante traidor
Alfonso Mauricio, aparece no web Nomes e Voces na listaxe de condenados á prisión por rebelión militar. Eu son da xerazón das netas da guerra e, apulitando polo pau e as polas da miña árbore xenealóxica, dou con toda a dor, coa ditadura toda, con todas as súas consecuencias, con todo o horror. Outra das miñas bisaboas, Casilda de Portarís, pariu 13 crianzas, foras morridas. Cando case acabara de nascer a máis nova, miña boa Gloria, morreu de parto a máis bella, Ramona. Casilda de Portarís, boa xente, dedicada á súa familia, houbo de ver como o seu sangue corría por xentes ruíns e malnascidas. Houbo de ver como un seu fillo morría no frente e como, a pesar diso, outro, o tío Rafael, ia voluntario a él, disposto a morrer matando. Houbo de verse maltratada e esfomeada por parte dun dos seus fillos máis vellos, cobizoso da heranza. Houbo de ver como ese seu propio fillo, Manuelo Montañés, maltrataba, enganaba, esfomeaba a irmáns de sangue desas 13 foras morridas que ela tiña parido. E houbo de ver como o seu propio fillo, Manuel García Sampaio, era partícipe das camisas azuis e fascistas que, pistola ao cinto, semeaban o terror polas terras do Salnés. Houbo de ver como un seu fillo non morría, mas mataba naquel xenocidio de 36. Eu son da xerazón das netas da guerra e, como tantas, fui criada entre silencios e medias verdades. Silencios que pretendían ser protectores, medias verdades que buscaban evitarnos a dor, a raiva, o desexo de vinganza, quizá. Ser neta da guerra dame a distancia, a suficiente para a miña dor nada ter que ver coa dor da boa Gloria, da bisaboa Helena, do tío Ramón Arines, dos presiños de Pilar, das vítimas do tío Manuel. Non, non ten nada que ver. Eu podo imaxinar esa dor, mesmo escrevela. Mas sendo esa a mesma palabra, dor non significa o mesmo. Nunca a miña dor será a delas. Eu non vivín nen golpe de Estado, nen represión, nen dictadura. Eu nascín co dictador en agonía. Non, a súa dor é súa. Há anos que naceu en min a sospeita de que o tío Manuel García Sampaio, participara na tortura e asesinato de Ramón Barreiro e Castor Cordal. Escribín o seu nome por se servía de algo. Dicer o nome en alto, falar, simplemente. Non sei se hai hoxe aquí familiares de algún deles, de Ramón Barreiro ou de Castor Cordal. Mais é certo, aínda esta semana Monse Fajardo deu con unha testemuña que confirma a participación do tío Manuel García Sampaio, na súa morte. Nada podo facer coa dor vivida por esas dúas familias, mas podo ofrecerlles a verdade. E iso, como neta da guerra, fago. A dor é privativa das vítimas, mas non a verdade, a xustiza, a reparazón. Esas a todas nos pertencen. E as netas da guerra debemos as nosas aboas e as bisnetas que veñen. É tempo de falarnos alto e claro, sen medo, e ofrecer ás vítimas os nomes todos que saibamos, toquen ou non na familia. Só así a memoria deixará de vivir confinada neste campo de concentración enorme en que foi convertido este país e as súas gabias. Porque pasaran máis de 80 anos e os tempos son chegados. Obrigada. Siguen aquí con nós empurrándonos non só a lembrar, senón a aprender do soño da República o xeito de facer xustiza, de crear unha sociedade máis libre e igualitaria. Hoxe é un día de lembrar o seu nome, pero sobre todo, hoxe é un día de lembrar a súa loita. Hoxe é o día de comprometernos a desandar o camiño do relato oficial, do foron pleitos entre veciños, dos mortos dos dous lados, do a saber que pasaría se gañasen os vosos. Hoxe, como sabedes, iniciamos unha campaña para loitar contra o humillante trato que a Administración Autonómica dá ás vítimas do terror franquista, convertendo este lugar de terror e de memoria nun parque de atraccións
con gincanas para que as nenas e os nenos vayan na procura dun tesouro, con excursións nas que as persoas participantes non reciben explicación ninguna do que esta illa foi no tempo do terror. E por iso seguimos pedindo a vosa implicación para que despois, ao rematar o acto, xuntos todos, xuntas todas, fagamos unha foto reivindicando San Simón como Illa da Memoria, para que subades ás redes esas fotos da nosa campaña, para que nos axuderes a transmitir a verdade do que aquí pasou. Denunciaremos cada acto contrario á memoria que a Xunta poña en marcha. Recolleremos sinaturas, exixiremos o cambio de rumbo da administración. Desde a Iniciativa Galega pola Memoria queremos tamén condenar hoxe a destrucción da placa que en Campo Becerros homenaxea aos carrilanos asasinados polos fascistas. Queremos condenar calquera acto contrario á memoria. Quixeron calar co terror a varias xeracións, pero non van a poder con nós, coa xeración das netas, como dicía Susana. Non van a poder con nós porque temos unha débeda con Lola, con Ana, con Maribí. Temos a obriga de coller o seu relevo e aproveitando os rayos de luz, de esperanza que van deixando os informes dos relatores da ONU, as nulidades dos xuizos franquistas por parte do Parlamento catalán, o exemplo de dignidade de Ascensión Mendieta, temos que coller folgos, esnaquizar coa memoria a vergoña das condecoracións de asesinos por monarcas herdeiros de Franco. Temos que esnaquizar 80 anos de abandono da xente demócrata nas cunetas do terror. Hoxe proclamamos que a posta en marcha da campaña para restaurar San Simón como Illa da Memoria só é un paso, o primeiro paso, que o noso compromiso é inquebrantable e imos por fin a impunidade que durante 40 anos otorgou o franquismo esta feble e desmemoriada democracia. Rematamos este acto co himno galego. Moitas grazas.